Un agasallo nestas datas pódese converter nun xesto solidario. O Mercadillo de Nadal da Sociedade Protectora de Animais e Plantas de Lugo dache oportunidade. Tenemos pues, cosas para vender que provienen de donaciones, básicamente también de los voluntarios que traemos cosas y demás. Y luego tenemos pues, cosas que se han hecho para el profesor para la protectora de animales, como calendarios, gorras, camisetas, mochilas. Co que recaden coas ventas tentarán cubrir necesidades que non é doado. Desde mejoras de las instalaciones, si pudiéramos aumentar personal, que hace falta muchísimo más personal trabajando allí. Pa pienso, pa medicinas que estemos que pagar, lógicamente os que salí ponlles enfermos, pa correas, pa mellorar as instalacións, pa facer camas, pa facer caniles, en fin, pa moitas cousas. No local, ademais, facilitan toda a información precisa para levar a casa un dos seus cans. A primeira condición é que toda a familia este ansiosa por ter un animal. Os perros, para ter un perro en casa non hai que, non che teñen que gustar, teñeros que amar. A protectora ten acollidos preto de 500 cans, polo que apelan á responsabilidade cidadán. Non comprar nunca cas, ir ás protectoras, adoptarlos, e outra posibilidad é acollelos na casa. Acollimento quere decir que ti levas o can, todos os gastos faise cargo a protectora, ti solo tes que cuidalo. Neste momento, teñen unha trintena en acollida, algúns mentre se tramita a súa adopción internacional. Para adoptar o can hai que velos pola página web. Temos unha página web, se busca ali a foto do can, en caso de querer. Temos moitos cachorriños agora pa reyes en caso de que os papás acepten regalar un can. Nun canto, chama a atención a foto dunha cadela. É unha cadela moi, moi, moi miadosa. Entón, convén que naide a intente coller, senón que chama a lacería os teléfonos que poñemos aquí. Como referencia, leva un collar verde. A tenda terá as súas portas abertas ata o día 5 de xaneiro en horario de mañá e tarde. É sinxelo atopala na Rúa San Pedro.